Bos días. Bueno, supoñemos que cambiar a escola non é tan doado como pensábamos. Entón, tenemos que ir facendo todo o posible para que a escola sexa outra cousa, non? E que non nos cambianos, non? Sobre todo que poidamos facer unha escola extraordinariamente dinámica. Tan dinámica como o dibuixo que temos de fondo. Este é un dibuixo de Antón Patiño, que se chama Casa Corpo ou algo así, di el. Queríamos que fose a forma na cal nos presentásemos neste primeiro cuatrimestre noso, no segundo cuatrimestre deste ano. Esta vai a ser a imaxe que vai anteceder todas as charlas, todas as conferencias que vamos a ter en todo este cuatrimestre. A intención incluso posiblemente o mellor inaugurar con Antón o seguinte cuatrimestre. Este dibuixo sobre todo para min, espero tamén que para vos, que represente de alguna forma esa ollada que nos queremos facer fora do noso, non? Fora do estricto que ten a nosa disciplina. Creemos que temos unha necesidade absoluta de contacto ca sociedade e por eso precisamos nesta primeira actividade da presencia dun dibuixo dun artista recoñecido e a presencia lóxica de outro Antón, de Antón Reixa, que me parecía que era a forma de inaugurar adecuadamente esta primeira charla, non na nosa etapa, pero sí na nosa, sí de alguna forma da nosa man, non? Antón, eu creo que non sabe moi ben da presencia e da importancia que ten para min. Algúnha vez, supoño que yo dixen, para min é un descubrimento fai bastantes anos, non? Foi o paso da lectura de Asterix e de outros cómics a encontrarme de súpito co que ele escribía no Arco da Vella, unha publicación anarquista que todavía conservo desde aquel momento, desde o ano 78 máis ou menos, ese momento en que descubro que hai que podo chegar á madurez a través da lectura de textos seus. A partir dese momento vou descubrindo a Reixa en momentos moi importantes na miña vida, a través de charlas súas que recordo con moitísima intensidade especialmente o que orixinou a petición a Antón de que viñese hoxe a análisis, a descripción dunha mirada a coia que para min é unha descripción magnífica de como se está a transformar nese momento a cidade en Galicia e como se sigue a transformar neste momento. Eu creo que sigue sendo un texto absolutamente actual e como onte recordaba é un texto que posiblemente, el vai a decir que naquel momento había outras miradas que tamén estaban a escribir sobre esa transformación da cidade. Eu creo que esta mirada desde fora ou desde dentro, non quero pensar que Antón está fora do noso, sino que nós estamos nunha parte dentro del, non? Esa mirada que ten unha lucidez tan grande e sobre todo que nos leva tanto tempo de adianto, é dicir, que realmente ahora estamos recuperando esa intención desta charla, estamos recuperando unha mirada de fai moitísimo tempo, espero que nos alumbre a todos nós. Creemos que é especialmente pertinente comezar con esta conferencia de Antón e simplemente agradecerlle a súa presencia a súa generosidade nun acto que esperábamos que estivese de outra forma. Moitísimas gracias, Antón. Bueno, moitísimas... Bueno, as palabras de Carlos Quintán son exageradas, como corresponde aos vos amigos e veciños. Eu estou igual de sorprendido que posiblemente vos de estar aquí. Tan sorprendido como agradecido. Eu agradezo moitísimo que os escritores se nos poña enfrontados a outras cousas. Recordo
hai un par de anos, convidoume unha asociación de defensa dos animais. Faremos unha confesión. Eu odio os cans, pero produceme moita ternura as persoas que teñen can, que cuidan un can. O primeiro instinto que tiven foi o de decir que non podía, que aquel día estaba ocupado. Pero logo se me ocurriu que algo podía aportar e que me fixera poñarme na postura dos cans. Entón dixen, bueno, é unha boa disculpa para escribir o monólogo dun can abandonado. Entón escribín o monólogo dun can abandonado e cundiu o día porque se non fose por esa invitación non teria eu escrito nunca un monólogo dun can, que non é nada fácil. E gustaríame ter sido ser cunqueiro para poder facer falar os animais, pero con bastante menos talento, creo que con todo saindo paso. O artigo que provocou a invitación de Carlos para que viñera aquí chamase Colla, polígono das Bermudas. Eu vivín durante moitos anos nun barrio novo de Vigo que se chama Colla. Todo era novo naquel momento. Recordo cando, bueno, hai unha frase que di o meu amigo director de cine, Juan Cabestani, nunha película, dice, antes todo isto era campo, que é unha frase que che vale para explicar o mundo. Isto mismo, antes todo isto era campo. É como a Biblia e a Xénesis podía se reducir a antes todo isto era campo, e logo veu un tal Dios e se dedicou a jodelo, pero e empezou a arquitectura e os seres humanos. Eu chamaba aquele artículo Colla, polígono das Bermudas. Había dúas cousas que se cada noche teña unha actualidade distinta. Por unha parte, arquitectónicamente a modernidade eran os polígonos. A ilusión de todo urbanista, de toda a cidade, era que había que facer polígonos. Que curioso que é unha frase que é un concepto que callou moi rapidamente en xente que posiblemente nin estudara xeometría, nin pensara nunca en que un polígono podía expresar unha unidade de hábitat. Eu vivía no polígono. Además, Colla chegou, era o polígono porque foi o primeiro polígono que había en Vigo. E había outro polígono do que se falaba moito que un polígono, neste caso un triángulo, que era o Triángulo das Bermudas, onde en cuarto milenio xa nin falan deso, porque é unha superstición moi atrasada que no Triángulo das Bermudas desaparecían os avións, a xente, os navíos e tal. Eu decidín nunha revista moi moderna de Vigo que se chamaba Tintimán escribir unha serie de artigos que se chamaban Colla, polígono das Bermudas, porque eu teño unha visión tráxica da cidade. A cidade é o escenario dunha traxedia. Vamos empezar contando unha historia. Imaginade dous amantes ou dúas amantes. Por esas cousas da vida, estes dous amantes ou dúas amantes deciden romper a súa relación. Deciden que non queren verse máis. Mudan de teléfono, tiran cos teléfonos para que ninguén saiba o teléfono do outro, cambian de enderezo de mail, cambian de domicilio, por suposto, porque decidiron radicalmente perderse de vista. Por esas cousas da vida, que pasan? A xente a vida de parella non é unha cuestión de esa cuestión antropolóxica de que os seres humanos estamos feitos para vivir en parella, non parece ser que sea tan científica. Pero tamén por esas cousas da vida de repente arrepéntense de romper. Que pena que nos queríamos. E queren volver. Pero que puxeron todos os medios para non encontrarse. Entón, individualmente,
sin que ningún saiba do outro ou da outra, deciden con esa melancolía do que quere volver a montar, a recuperar un amor, volver a iniciar a súa vida en común, recuperarse, queren recuperar o seu amor, queren corrixir a súa ruptura porque a entenden como que foi un erro, como que foi motivo, diríamos agora, motivo dun calentón. Tamén por esas cousas do orgullo, pois igual que a xente rompe por orgullo, logo por orgullo decide volver, pero non acaban aceptando que queren volver. É dicir, cando se fala da ruptura dunha parella, fixadevos que nunca se sabe quen é o culpable. Non, foi cousa dos dous, que xa non se entendían ben. Bueno, por esa mesma cuestión do orgullo deciden que tampouco lle van preguntar as súas amizades en común polo outro. Dicir, oye, sabes algo de fulanito ou de fulanita? Non, dalles orgullo decir que se arrepentiron da súa decisión. Entón, no único que manifestan e sustancian a súa decisión é que diariamente e sin recoñecemento previo do outro deciden camiñar incesantemente pola cidade, non parar de camiñar o que necesiten camiñar para ir aos seus traballos, camiñar no tempo libre, camiñar, calquera momento era bo para camiñar, a ver se encontraban na cidade. Hai un misterio, canto tempo tardarán en encontrarse? Nunha cidade de calquera tamaño, nesta, ou en Nova York, ou en Tokio, este é un misterio incalculable, é dicir, non existe, nin é pensable un cálculo de probabilidades que poida establecer as posibilidades estatísticas de que nunha cidade esas dúas persoas que decidiron extrañarse e que logo se botan de menos se encontren. Poden tardar anos, poden tardar semanas, poden tardar días, o peor nunca se encontran, ou poden, o primeiro día que saen a buscarse, encontrarse. Iso é o que convirte as cidades en polígonos das Bermudas, en eses triángulos nefandos no que desaparecen. As cidades son entes confusos, difusos, suxeitos a esas leis melancólicas que fan tan posible a inapreixabilidade do lonxe ou do máis próximo. Na cidade nunca sabes, porque eses dous seres humanos poden estar buscando se o mellor están os dous na mesma galería comercial, pero non se encontran. Ou poden estar dentro de Ikea e non se dan encontrado, saen por portas distintas. As cidades, por lo tanto, son igualmente centrífugas, separan a xente, pero tamén son centrípetas, xuntan a xente. As cidades son espirais ondulantes do acaso e flexibles adivais. Un adival é, nos que somos de cidade, que aclararlo, o adival é a correa co que os ganadeiros suxeitan os bois. O pintor Antón Lamazares tiña un poema precioso publicado na revista que ti citas, Arco da Vella. Tiña un poema precioso Antón Lamazares que era Adival, cinta elástica. Imaginade un paisano con unha vaca que teña un adival de cinta elástica. Nas cidades tamén hai uns adivais flexibles, uns adivais de cinta elástica que manteñen xuntos e separados os seres humanos. As cidades se convirten en planetas agropecuarios e ao mesmo tempo industriais da nada. Son esas aduanas nebuentas entre o posible e o imposible. Son buratos negros como os triángulos das Bermudas, buratos negros de luces cegadoras e de perspectivas virollas de movimentos rotatorios, das inclinacións esvaradizas do alpinismo heroico, do nihilismo vital. Eu quero pensar que o Triángulo das Bermudas debe ser como meterte nun túnel, como se chama eso que hai en Suiza, que é o acelerador de partículas. Unha cidade como un acelerador de partículas onde acabas perdéndote. A casualidade histórica
e Cultural quiso que neses mesmos anos en que eu publicaba en Tintimán este artículo Colla, Polígono das Bermudas, en Tintimán, que era a revista máis moderna de Vigo, na revista máis moderna da Coruña, que era La Naval, unha persoa que para min é un irmán afectivo, político, poético e intelectual, que é Lois Pereiro, publicou outro artículo que tamén volvía ao polígono, chama Polígono del Viña, o frío edificado. Eu, que non coñezo moito o polígono del Viña, a visión que me produce o polígono del Viña é a do frío edificado, a dunha incomunicación absoluta. É curioso como dos escritores dos anos 80, os dous se nos califica de poetas urbanos. É certo que aos poetas galegos dos anos 80 nos tocou ser poetas urbanos e de alguna forma ser unha reacción frente ao que era predominante na literatura galega, que era o ruralismo, facer militancia do urbano. Por eso estamos tan vinculados ao rock, por eso estamos tan vinculados á vida citadina, á vida urbana. E utilizábamos esa referencia de unidade de hábitat que é o concepto de polígono. Se cada hoxe resulta tan abstracto falar de polígono como resultaría falar de castro prerromano, de camping, ou agora cando se fala de promocións ou de urbanizacións, pero non se fala de polígonos. Vimos, quero pensar, dunha prehistoria persoal xeométrica, polígonos, pero o único triángulo sospeitoso que agora non se fale tanto do Triángulo das Bermudas, resulta que era o Triángulo das Bermudas, ese do que nin se ocupa cuarto milenio, un burato negro onde desaparecían navíos, avións, e eu supoño que civilizacións enteiras. Tamén había moito mito de cruceiros ou de excursións que de repente desaparecían no Triángulo das Bermudas. E que fago aquí? Que fago aquí de repente falando de polígonos, falando do Triángulo das Bermudas? Eu que son un tateso fabricante de versos confusos, que fago aquí nunha escola de arquitectura? Pois imagino que me toca facer algún tipo de apostolado forzado, igual que cando me invitou aquela asociación de defensa dos cans, eu decidí, vou facer un monólogo dun can, non? Quero facer hoxe un monólogo dun poeta preocupado e concernido pola arquitectura. Pois, se cadra, o que me toca a min é facer unha apoloxía e unha metáfora das cidades como monumentos da entropía perfecta, ese conglomerado que xa pode ser a Coruña, Oleiros, Nova York ou Tokio, no que de repente dous amantes poden perderse para sempre. A xente dos 80, os que empezamos a ser adultos nos 80, éramos víctimas dunha desfeita urbanística anterior, que foi a desfeita urbanística dos 70. A desfeita urbanística foi que, efectivamente, antes todo era campo. Como antes todo era campo, decidiron mudar as hortas facendo bloques de cementos, non había unha calidade de vida moi precaria, bloques de cemento que ocupaban retornados do rural. E retornados do rural que, ademais, volvían á cidade, curioso. Vigo, por exemplo, do polígono de Colla, estaba cheo de persoas que volvían, que eran de orixe rural e non viñan directamente da aldea para o polígono de Colla. Iban a Alemanha, a Suiza, algúns a Latinoamérica, pero fundamentalmente a Alemanha, Suiza e Francia, e logo non volvían ao seu medio rural, volvían ao polígono de Colla. Por iso eu tiña as miñas propias rendas e creo que aqueles retornados da migración que viñan ao polígono de Colla, eu creo que criaban porcos no cuarto de baño pequeno, ou polo menos había esa mitoloxía
no barrio, o de que tiñan galiñas na terraza, o do que metían coellos no fallado, que parece debía ser incluso extraño que os fallados de repente se chamaban trasteros. Tamén, por exemplo, no polígono de Colla, os trasteros foron un elemento da liberación sexual. Eu, cando vivía en Colla, era profesor de instituto recén licenciado. E normalmente os universitarios daquela época, que viñamos da loita antifranquista, nos 80 pensábamos que os grandes heróis da liberación sexual e política éramos os universitarios dos 70, que viñamos de Santiago, de convivir en pisos, que follábamos, que vivíamos en parellas e que os huberan as nosas familias. Eu decía isto estúpidamente. A partir daquele momento deixei de pensar que ninguna xeración posterior a miña eran peores que a nós, ao revés. A historia me vai reconducindo a que as xeracións máis novas que a min son mellores, teñen máis talento e teñen, sobre todo, unha maior conceptualización e unha maior defensa da liberdade. Pois, sendo profesor do Instituto de Colla, descubrín que aqueles follaban como coellos. Igual que se supuña que os pais criaban coellos nos trasteros, o tesouro e a clave da liberdade sexual en Colla era ter a chave do trastero. No Instituto de Colla 2, que é o que eu daba clase, os máis folladores de cada grupo de BUP eran os que tiñan a chave do trasteiro. Aquela chave do trasteiro era a porta do paraíso. Eu nacín no final dos 50, non no 57, nun barrio de Vigo que ainda non tiña nin os adoquíns da estrada, e que se chama e se sigue chamando o Calvario. E hai outro efecto que teñen as cidades que producen amnesia. Igual que normalmente do rueiro dunha cidade non sabemos demasiado, eu non sei quen foi Juan Flórez. Sei o do Chuac este que Canalejo, que parece que era un indeseable fascista, pois como era fascista e nos mobilizamos para que lle cambiaran o nome, acaban sabendo quen era Juan Canalejo, pero Juan Flórez, eu non sei quen era Juan Flórez, imagino que debía ser boa persoa, por eso dedicaron unha rúa. Pero eu nací no barrio do Calvario hai 60 anos e 60 anos despois non sei por que lle chaman o Calvario. A mí é terrible nacer nun sitio, porque eu digo aquí na Coruña, nací no Calvario, que imaginade cando vou por aí a recitar a Córdoba, a Toledo, e eu son dun sitio do Calvario, parece que aparece un misionero ali, tipo, que veño do Gólgota, non? Que veño do Himalaya, do sufrimento máximo que sería o Calvario. E nunca nos preguntamos por que o Calvario se chamaba o Calvario, igual que nas cidades anulamos a maioría das dúbidas que temos sobre a propia xeografía urbana. Aquel Calvario era un territorio de futbolines, de salas de xogos. Os seus barrios son territorios de centros de apostas, que parece ser que están creando un problema social moi distinto. E outro mito que había do Calvario, que era o rei do Calvario, era un tipo que era o látigo. O máis temible do Calvario, e que parecía que andaba hostias por todos os futbolíns, era o látigo, os da banda do látigo. Eu nunca vin o látigo, nin siquiera de espaldas. Bueno, mellor o vin de espaldas, así, nalgún billar ou nalgún futbolín, non? Pero o látigo era como Rambo daquel barrio de nome tan inefable como o Calvario. Pero eu creo que ao final estou aquí para expresar o meu pánico de invocación á solidaridade, porque vos sodes arquitectos. E a min, que son fillo desa desfeita urbanística que empeza nos anos 70, o que me preocupa é se aquel proceso autodestructivo que foi o urbanismo dos 70 ten solución. Me pregunto isto ca mesma angustia
que me pregunto si é reversible o cambio climático. Estamos nuns días, é horrible, estamos nuns días que de repente é primavera en febreiro, e isto é malísimo. Eu non sei ben por qué, porque non son agricultor, pero sei que é moi malo para algo que o febreiro sea primaveral, isto causa un trastorno. Nos polígonos tiñamos outras fantasías. Eu, por exemplo, no polígono onde vivía, que ahora mo joderon, porque vivía nun polígono nunha rotonda, xusto enfrente fixeron un hipermercado al campo, e había unha rotonda con uns semáforos, e as luces daqueles semáforos eran un espectáculo, estaban todo o día e toda a noite, sobre todo me sorprendía que de noite seguían acesas as luces do semáforo. Eu plantábame na ventana esperando que en algún momento aparecera Michael Jackson e os bailarins de Thriller no medio daquel cruce urbano. Digo que me joderon porque ahora o alcalde de Vigo, que é Abel Caballero, que parece andaluz porque é un exagerado, igual que fai todo ese gasto de luces, dice que son LEDs e consumen menos, e claro, pues son un millón de LEDs, ¿no? Bueno, pues ese mismo alcalde colleu e plantou un barco no medio da rotonda. Un barco que tamén vos que sodes arquitectos debías estudiar como exemplo da desproporción e da violación da escala. É un barco que é máis grande que a propia rotonda. Eu non sei como dan pasado os coches. En Galicia cada vez pasan cousas máis así, a falta de escala. En Galicia perdemos a noción de escala. Eu estou convencido, por exemplo, de que en Galicia neste momento hai máis gaiteiros que galegos. Pois no barrio de Colla hai un microcosmos que hai un barco que é máis grande que a propia rotonda. É un barco histórico porque era a industria da conserva e da pesca, a industria mítica da cidade, unha industria que foi a aristocracia local foi escrupulosamente arruinando segundo foron pasando de xeración en xeración. Ese é un barco que pertencía a conservas Alfageme. Alfageme é moi bonita, é moi pop. O logo de Alfageme eran as conservas Miau. Tiña un gato na nata, Miau. A mí gustaba moito eso, Miau. Bueno, pois o barco que parece ser que pescaba os peixes que logo enchean as latas de Miau, como Alfageme foi un desastre, porque a familia Alfageme se ocupou, xa digo, escrupulosamente de levar aquela ruína, o alcalde enganchou o barco e en vez de telo fondeado ou amarrado no porto de Bozas, o plantou ali na rotonda de Colla, nesa que eu pensaba que de noite, cando estaban acesos os semáforos, iba a aparecer Michael Jackson bailando Thriller, e ahora hai un barco ali que, de verdad, dá medo, porque vas así, hai un cambio de rasante e empiezas a ver o barco, parece que de repente estás nunha película de ciencia ficción, ou parece, podería ser un plano, ese plano la apertura del Mar Rojo, na película esa dos 10 mandamentos. Ti vas así no cambio de rasante e de repente ves un barco, e non xa cando chegas ao barco te daste conta que tens que ir arrimándote, non sei como coño consiguen os coches virar. Tamén o alcalde de Vigo presume de que inventou unha cosa que vos que sodes arquitectos e urbanistas non sei se coñecedes, que son as turborrotondas. Outra aportación de Abel Caballero á historia do urbanismo, que é a turborrotonda. Outro día unha amiga contábame que pois igual é a turborrotonda, contábame que entrou en coche na Praza de España en Barcelona. A Praza de España é esa praza inmensa que está xusto onde está a feira de mostras,
e que se meteu na Praza de España e empezou a dar voltas e non era capaz de sair, e que estivo horas dando voltas. Igual eso é o que se chaman turborotondas, unha metáfora nietzscheana do eterno retorno, non? Pero por eso veño aquí pedíndovos axuda e pedíndovos compromiso a vos que sodes arquitectos, é dicir, como se arregla isto? Como, igual que me atormenta o cambio climático, é dicir, como faremos que eso sea reversible? Seremos capaces de facer reversible o desastre urbanístico? Eu vivo en Oleiros, onde charlaba ali con Carlos, vivo en Santa Cristina, e Santa Cristina é como a rotonda de Abel Caballero. Santa Cristina é unha zona que parece un parque temático dos anos 70, o mismo tipo de hostelería e de discotecas que había. E é horroroso aquelo. Carlos asegura que ten solución, eu non sei como, alegraríame. Tenho certa amistad con Gelo, vou dicir que che encargue a rehabilitación de Santa Cristina. Poderemos chegar a vivir, por exemplo, en contedores de mercadorías. Hai arquitectos que o están facendo. Eso pode parecer unha solución alternativa, pero ao lado deso resulta que están medrando os taleiros que fan hotéis en cada leitos como os que hai en Tokio. Poderemos vivir en hotéis que sexan cada leitos. Empeza a ver en Barcelona. Por iso eu veño aquí cheo de dúbidas, de confusións, veño cheo de espantos. Imagino un futuro nihilista para os meus netos e as miñas netas, os netos e as netas da miña xeración, en que digo que esa xeración que serían os nosos netos e as nosas netas, co Cristo que hai da vivenda, que vai pasar? Que van a estar trapichando con pisos horrorosos que foron herdando e que son horrorosos e que xa non teñen mala instalación eléctrica, non teñen enerxía solar, estarán violando normas urbanísticas. Que farán esas xeracións que irán herdando pisos que se consideran afortunados porque teñen un piso onde vivir nun mundo onde seguirá pendente, que esa será a miña pregunta final, seguirá pendente solucionar o problema de vivir de aluguer, non? E ao mesmo tempo seguirá habendo pisos baleiros. En Vigo hai 20 anos había 12.000 pisos baleiros, 12.000 pisos que desde que se construíron nunca foron ocupados. Non sei cantos haberá na Coruña. 20.000 e pico. Bueno, pues, imagina dentro de 30 anos a Coruña serán os nosos netos e as nosas netas vendéndose entre eles esas cousas que herdaron dos pais e logo eses pisos seguirán baleiros ou indo de man en man nunha especie de especulación absurda. Daba yo onte a Carlos os precios de un piso en Meicende vale 40.000 euros. Pero quen coño vive en Meicende? E logo hai algo peor, o tipo que en Meicende fixo un piso que vende agora por 40.000 euros perdeu diñeiro, porque por moi horroroso que sexa Meicende, só levantar os tabiques lle costou eses 40.000 euros. En Ferrol venden vivendas que están en nuestra radio, que non son estudios, que teñen 2 habitacións, por 20.000 euros. Iso é miseria, porque o tipo que fixo ese piso perde diñeiro, inda que agora vendera por 20.000 euros, porque seguro que facer esas 2 habitacións, un cuarto de baño e un acceso a esa vivenda lle costou máis de 20.000 euros. Por eso eu creo que a modernidade só é expresable en termos de urbanismo, de arquitectura inteligente e de ecoloxía practicante. A ecoloxía está ben, por moi paradoxal que sexa, por exemplo, da chica esta Ingrid nórdica, algo bo está facendo, que está poñendo en primeira liña
o problema medioambiental. Porque que senón o mellor o que vamos a acabar é vivindo en pisos que teñen os saneamentos atascados de toallitas húmedas, vaya nome, eso de toallitas húmedas. Esos son como cocodrilos, e teñen ese inocente nome de toallitas húmedas. Os océanos van a ser, o plancton dos océanos que estarán medio secos van ser superficies de plásticos asesinos, non? Permitídeme que utilice esa exageración, pero pretendo movilizar conceptos. Pretendo movilizar conceptos e movilizar conciencias. Vos sodes e seredes arquitectas e arquitectos e tendes que salvar o firmamento. Tendes que salvarnos do quecemento global. Aquí no meu relato teño unha liña escrita de pido vos axuda. Europa preocúpase moito, vese moito nos telediarios, é unha preocupación moi grande porque está subindo o nivel das aguas en Venecia. Anda carallo, que problema. Pero hai a mesma preocupación por salvar os náufragos refugiados que enchen o Mediterráneo. Que vivendas debimos construir para todos eses famentes habitantes que tratan de saltar a valla de Ceuta e Melilla e que veñen dos desertos subsaharianos? Compara o problema de que suban as aguas en Venecia frente a esa xente que vive e morre no deserto. A ver, alguén que queira ser concelleiro de urbanismo en Alepo, que faría Abel Caballero se tú fose alcalde de Alepo? Que hostias faría? Poñería ali o puto barco de Alfageme? Habería alguén que quixera facerse cargo do urbanismo de Bagdá ou do Kurdistán? Dis que a construcción e as perspectivas laborais das alumnas e alumnos de arquitectura en Europa son escasas, pero, sin embargo, hai tanto que facer. Eu pido vos que saíades de aquí como yihadistas pacíficos contra a desfeita urbanística, como xestores da sostibilidade ecolóxica e da sostibilidade enerxética do futuro. Sodes os poetas, como a min, os poetas da esperanza melancólica, da armonía e da racionalidade. O polígono, como xeometría da destrucción e da escuridade, é vencible, ten que ser vencible, igual que ten que ser reversible o cambio climático. Hai que sabotear o caos que nos pode volver homeless. Eu imagino xeracións futuras de homeless, é dicir, habitantes sin teito, porque o firmamento que é o noso teito será unha estratosfera destruída. Moitas gracias. Falemos disto. Bueno, como se arregla o problema da vivenda? Que facemos? Como se para? Como é o problema urbanístico, é dicir, é reversible ese proceso. A mí me preocupa tanto como cando fixadeos, cando arde un bosque ainda podes pensar que é recuperable, é dicir, pero cando levantas kilos e toneladas métricas de formigón nun barrio, eso como recuperas todo eso? Deso é, se queredes, do que me gustaría charlar, e se non, en todo caso, agradezo a atención de escoitar o meu relato atormentado. Que? Todos a favor? Bueno, tendes unha misión moi importante como arquitectos. Eu creo que cada vez máis, afortunadamente, e vai moi parello o medio ambiente, a arquitectura forma parte e é centro das preocupacións
das preocupacións sociais. A arquitectura, co que implica de urbanismo, de calidade de vida, de saúde, tendes unha profesión que está chea de responsabilidades. A responsabilidade dun poeta arranxase escribindo un monólogo dun can, pero dun arquitecto non sei como se pode arreglar. Pois se queredes charlar, charramos, se non, vamos tomar un café. Nos estás atribuindo aí unhas capacidades que non están discutibles. Non. Aí en ese mismo sitio hai nada estuvo sentado o presidente da Xunta. El construye Galicia, non somos simplemente arquitectos. Estes fan parques industriais. Parques industriais. Esta xente... Hai que cambiar o mapa de Galicia, quitar a división provincial, hai que facer un novo mapa de Galicia que teña indicada que sea un paseo marítimo entre Rotonda e Rotonda e entre a Rotonda e o paseo marítimo un parque industrial deserto. Eso é o que é Galicia, eso é o urbanismo dos últimos anos. Cantos parques industriais coñecedes? Non hai un problema de solo industrial. Sí, de que hai demasiado. Demasiado solo industrial. Sería así. Bueno, dije que necesitamos activarnos, pero os arquitectos solamente, as arquitectas solamente somos unha peza. Non desencadenamos nada, non necesariamente. Bueno, hoxe probablemente que vamos... No, pero os arquitectos vos tendes que liberar hubo e eu creo que eso está retrocedendo, pero hubo un momento en que un arquitecto normalmente, e ese era o recelo, por exemplo, dos paisanos a acudir aos arquitectos, o arquitecto era un modisto caprichoso. Era un tipo que iba a traballar de encargo e que ao final iba a impoñer os seus caprichos. É dicir, tendes que liberarvos desa función ornamental e asumir esta responsabilidade social corporativa. É dicir, que unha arquitectura eficiente é unha vida mellor. Non é que un arquitecto non é un caprichoso que lle vai a poñer un tipo o tendal na parte de atrás cando resulta que a muller ama da casa o quere diante. Hai que romper. Eu creo que se está logrando, que os arquitectos xa non tendes a etiqueta de artistas caprichosos, na que Carlos Pita di que os arquitectos debíades cobrar dereitos de autor cando alguén mira para un edificio que foi un presidente das GAE. Eu fui un presidente das GAE, non vos metades nese lío. Eso é abrir unha caixa de Pandora que é terrible. Sí, é certo que hai cousas que podemos facer, non? Hai un texto moi famoso de Rosita, na que di que de alguna forma un sitio contén todas as posibilidades do futuro, e cando construímos desaparecen esas posibilidades do futuro, non? Que xa non ten remedio, non? Pero hai cousas que podemos facer, que realmente sí que dependemos de esos políticos. Eu recordo simplemente, ahora quería recordar dos concursos das dúas cidades, non? De Coruña de Vigo. Unha era a de Vigo, cando o alcalde, non recordo que decidiu que había que cubrir toda a Rua do Río, ese concurso. E se intentou ganar, estaba ali, nese momento, no concurso jurado, a proposta máis interesante era un expendedor de paraulas a comezo, un expendedor de paraulas ao final. Pois non había forma de que gañase, non? E houve outro concurso aquí na Coruña, cando en plena crisis, cando había moita xente que pasaba fame, se decidiu gastar 1,5 millón de euros para facer un novo acomodo da Rosaleda. É dicir, había 1,5 millón de euros que podía vivir moita xente, non? Ese fixo un concurso. Ese concurso hubo
unha persoa que entregou unha proposta dun funeral dun funeral todas as rosas, non? Que realmente parecía realmente o que había que facer, non? Hasta ese momento eu creo que estaríamos sempre dispostos a cubrir a Boa do Príncipe e a encher de rosas por 1.200.000 euros a Rosaleda ou o que fose, non? Neste momento podemos ser críticos hasta certo punto, es decir, podemos empezar a ser críticos, eu creo que sobre todo desde a escola. Home, sobre todo hai que acabar hubo moitos anos, non sei se se chama así, de arquitectura estándar. Isto é un exemplo moi sórdido, que eu teño dado clases en institutos que era un modelo había un modelo para institutos e outro para grupos escolares, e eran edificios, por exemplo, o Instituto Collados era un edificio, os profesores chamamos, era un edificio irascible, é dicir, había tal problema acústico ali que xeneraba tal mala hostia entre a xente que entraba ali dentro. Ou, por exemplo, a min Paco Vázquez me contou, incluso con un orgullo estúpido, me contou que o Palacio de Justicia, ese que está na Praza de Galicia, claro, se entrades ten uns alicatados como andaluces. Bueno, pois resulta que eso que, olvidei os nomes, pero é que era ministro non sei que de Justicia e disputaban que se fixera un Palacio de Justicia en Coruña e dixeron, pois hai aquí un proxecto dun arquitecto sevillano que era un Palacio de Justicia, creo que por unha cidade andaluza, e o plantaron aí na Plaza de Galicia. Hai que superar, imagino que ese superstición de que hai estándares para determinados edificios de servicios ten que acabar. Logo están os concursos, tamén é certo que os concursos requiren audacia e requiren transparencia, pero eu sí creo que a arquitectura conforma unha mellor calidade de vida e que sodes responsables deso. Tiene razón, ¿no? El arquitecto tiene su parte de responsabilidad y de tarea en la sociedad. Esta sociedad difícil que lleva un poco al pesimismo, ¿no? A ese tono lánguido con el que nos has hablado. Pero a veces nuestra responsabilidad es no hacer en vez de hacer. No hacer en vez de hacer mal. La cuestión es un tema de educación de base. Y ahí sí que los arquitectos, el Colegio de Arquitectos ha hecho, ¿no? El proyecto Terra, que se da formación a rapaces de secundaria, de primaria. Sí, coñezo ese proxecto. Sobre el territorio, sobre el urbanismo, sobre la arquitectura, sobre la paisaje. Ahí es donde hay que ir, para allá. Ese proyecto fue Premio Nacional de Urbanismo no ano de 2010. Ahí es otra tarea que no es directamente diseñar y fabricar edificios, que yo creo que está muy bien, ¿no? Porque si no, ¿qué pasa? Lo del Banco de Vigo, yo te aseguro, Antón, que pensé que lo ibais a quitar. Que los vecinos de Vigo lo ibais a permitir, porque hubo unas protestas del barrio. Se dio unha movilización. Ao final a movilización se cifraba en que a instalación do barco costaba 180.000 euros. A asociación veciñal cometeu o erro de decir que eses 180.000 euros serían mellor gastados en servicios sociais, pero servicios sociais no barrio. Pero a ver, Caballero é tan pillo que a comparación a fixo co que costaba manter o barco amarrado, o mantemento do barco amarrado. Entón, claro, é como cando queres arreglar os problemas da igualdade social, dicindo, pois que o exército que vende un F-18, collo que sempre te pillan, sempre hai un cálculo peor. Que en Coruña, Paco Vázquez ya se adelantó a ver Caballero y tenemos dos barcos en tierra, uno aquí en la entrada de La Coruña, ahí estaba Cateima de La Coruña, ¿no? Donde arrancaban las plantas que tenía dibujadas las letras, y luego tenemos un barco ahí
navegando sobre el vertedero de Benz, el parque que han hecho con el Sí, sí. Entonces es una cosa de que la gente lo rechace. Vivimos en Galicia, en el mar, y no me pongo esto un barco, es una rotonda. Sí, El barco, una de estas escuelas, se metió el coche. Sí, una noche de juerga, el tema de la curva y sí, o como os veciños de Coruña aceptaron que o paseo marítimo teña tal cantidade que molesta de farolas inútiles. Logo ten que creo que cambiaron o valado, o cambiaron, pero era realmente opaco e impedía ver, creo que era opaco. E logo me enterei que os esmaltes das farolas eran dun pariente do opaco. Bueno, que hai moito que facer e hai moito que... Claro, que ti decías, joder, que Coña 2 ou o Palacio de Xusticia son hasta extemporáneos, non sei que. Eu creo que, en verdade, esos edificios me parece que son consecuencia do que sucede dentro. A xustiza que se practica ali dentro, o ensino que se practica ali dentro, con excepcións como a tú, joder, conduce a unha sociedade que levanta esos edificios e está satisfeita das cafradas do paseo marítimo do Paco, da rotonda, turbo rotonda e de todo eso. O problema é que quizás estamos hasta os collóns de nós mismos e non nos estamos dando conta. Home, eu con moita pena tive que desfacerme dunha casa no campo e tiña a casa tiña un tiña un hórreo, a casa tiña un hórreo de máis de 200 anos. Pois o día que estaba vendendo a casa, o tipo que me compraba todo serio me estaba contando que aquel hórreo que estaba un hórreo moi bonito, a estructura sin as tabuas, sin as paredes, a estructura das pedras a unión viva e tal. Aquelo era espectacular, que era un hórreo pequeno. Carlos o coñece. Era un hórreo pequeno, que as pedras a unión viva e tal. Pois o tipo que nos pagaba, que nos compraba a casa, que me solucionaba un problema, pero todo serio me decía que iba a poñer unhas paredes de metacrilato para facer unha casa de bonecas para as nenas, que era para matalo, o tipo, porque me estaba comprando a casa, se non lle metía dos hostias. Pero decía, por eso é importante crear cultura civil respecto á arquitectura e urbanismo. Bueno, xa arreglamos o mundo moito por hoxe. Invitádeme outro día a falar de como hai xente que veñan outro turno. Muchas gracias.